Liberdade. Arrendar a dignidade do aire é como estar nu entre a espuma, sem pele, sem memoria, esvarando cun dedo mil respostas no cristal. Amor. As andorillas chegaron sin bater as asas na miña fronte, aniñaron debaixo do meu xosé, e agora hai paxariños policromáticos remando en contra a campá da nosa cocina inoxidable. Último, palabras. As palabras de sangue azul sempre fuxen das ribeiras, enebran, agochadas como serpes, debaixo das miñas uñas, compre. Hermoso vivir, ditosa miña terra e ditosa eu por estar aquí. Esa brisa mariñeira que move os meus cabelos, esa palabra que todos queren escoitar, un quédate, é polo que choín, é polo que botei de menos. Corre, fora escampa, pero non escampará no meu mirar. Andar a toda velocidade, no se para nada.
Yeah.